Boas tardes a todos os aquí presentes, autoridades civis e académicas, profesores, familia, amigos e compañeiras, e grazas por estar connosco neste día tan especial. É unha honra e tamén unha boa faena representar con este discurso a nosa formación. Comezaremos recordando aquel setembro de 2012, o principio desta nova etapa formativa. Somos universitarias! Non tiñamos máis que dúbidas. Haberá moito que estudar. Serán moi exixentes os profesores? E como serán os compañeiros? Haberá chicos guapos? Os que había, asustámonos. Empezando polo primeiro ano, collémolo con ganas e foi bastante doado. Coñecemos, por exemplo, o inabarcable mundo da fonética e quedamos abraiadas coa inigualable memoria de Alexandre Veiga. Iniciámonos tamén na sintaxis, coa que descubrimos que é mellor oración que cláusula, que se diferencian funcións de categorías e que coas cláusulas que nos poñía Mercedes non nos chegaba unha carilla para analizalas. Coñecemos a teoría da literatura, ao mesmo tempo que liamos as primeiras obras literarias españolas. Bendito mío Cid. Rematando con éxito o primeiro curso e sentíndonos xa un pouco máis seguras, chegamos a segundo. E toca empezar a decantarse por unha ou outra rama. As máis internacionais optaron por inglés, atrevéndose coa literatura anglosaxona. Anda que ti coa semiótica, pis por aquí, sosir por alá. Tes razón, non teríamos abondo co que se nos viña encima, lecturas para dar e regalar. En un lugar de La Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, la picaresca vida de... Lazarillo de Tormes. Todos a una, fuente o vejuna, hipógrifo violento. La vida es sueño. Segundo superado. Empezan as complicacións. Fonética histórica fíxosenos un pouco grande, sobre todo a novidade da apócope extrema ou da lenición consonántica. Conceptos que hoxe non nos dá tempo a explicarvos. Cambiando de tercio, en análisis do discurso, fixemos un traballo de campo que nos deu algún que outro dor de cabeza. Primeiro, ter que gravar a escondidas unha conversación. Segundo, solicitar aos participantes da mesma que cubriran unha folla de consentimento. E despois, que se aquí, ali e acolá hai solapamentos, que se os silencios marcanse a partir de tantos segundos. Pero non todo era lingua, tamén había literatura, e co medo que nos daba a poesía do século XVII, Lope, Quevedo e Góngora, os que pouco a pouco fomos convertindo en tierra, en humo, en polvo, en sombra, en nada. Para seguir avanzando, quedábanos cruzar o charco cara a literatura hispanoamericana, coa que fomos capaces de ver o universo escondido no Aleph, ademais de ler a Rubén Darío, García Márquez, Cortázar e al novio de la Preisler. Sendo o último ano, tamén comezamos co TFG. E quen é ese? Nos teñen dito. E así, moitas preguntas máis acerca do significado destas maravillosas siglas. Para os que ainda non o saben, correspóndense con traballo fin de grao, que ven a ser o mesmo que te falta graduarte. Superado este ano, podemos decir que somos case filólogas, que soa mellor que graduadas en lengua e literatura española. Filólogo, filóloga, quere dicir, etimológicamente, amante das palabras. Pero non somos un dicionario aberto como pensan moitos. María, e que significa isto? E que significa isto outro? Vamos a ver, chámome María Basanta, non María Moliner. Podemos concluir que estamos contentos de chegar a donde chegamos e con quen chegamos. Tivemos os nosos máis e os nosos menos, pero quedámonos con un. A pesar de ser moi poucas alumnas, todo ten as súas vantaxes. Coñecémonos todas, coñécennos ben os profesores e quérennos ben ata os conserxes. Aos conserxes tamén os queremos mencionar, porque para nós son, ademais de necesarios na facultade, outro bon recordo. Non todos os conserxes che deixan guardar un queixo do cebreiro na neveira. Aínda que tamén hai que dicir que nós lle botamos moita cara. Agora xa sabedes como foi a nosa vida universitaria. Cantas veces nos dixeron, iso que estudiades non vale para nada. Iso non ten saídas. O das saídas xa se verá. E como di miña nai, ao mellor non atopa traballo a presa, pero polo menos vai saber falar ben. Non só debemos pensar en para que sirve ou que será de nós. O importante é estudar o que nos gusta e disfrutalo. Ademais, aínda que a xente non o saiba, temos un gran abanico de oportunidades como docentes, escritoras, críticas literarias, editoras. Por non esquecernos de que a educación é imprescindible. Aproveitamos para abogar por unha ensinanza pública. Todos temos que ter dereito a estudar, con cartos ou sen eles.
Queremos agradecer en primeiro lugar as nosas familias, os que están e os que non puderon vir. Sabemos que para eles supuxo un esforzo que nos chegaramos ata aquí, pero a súa axuda foi, é e será incondicional. En segundo lugar, a todas as autoridades e membros da Facultade de Humanidades. Por suposto, non podemos olvidar o noso padriño Claudio, que se o escollemos, por algo será. Aínda que xa o coñecemos o primeiro ano, que non nos olvidamos, foi este ano cando collemos máis confianza con ele. Para nós é, ademais de bon profesor, un tipo divertido, cercano, e alguén co que se pode falar de calquera cousa. Imparte a súa clase, fai de alumno, contanos as súas experiencias polo mundo inteiro. En definitiva, un exemplo de persoa. Gracias por conseguir que as clases sexan amenas, por facernos rir e sentirnos tan cómodas, e sobre todo por conseguir que nunca nos olvidemos de quen é Claudio Rodríguez Fer. Para rematar, gracias a todos por escoitarnos e boas tardes. Nos despedímonos e deixámosvos coas nosas compañeiras Antía Díaz Somoza e Leticia Bau Ascari.